O primeiro que me chamou a atención cando collín este libro na librería que fora un o primeiro que me chamou a atención cando collín este libro na librería que fora unha novela, porque se ben é certo que publicas con asiduidade poesía, de feito hai poucos hai un novo libro de poesía en Medulia, publicas ensaio, incluso publicas relatos. Para ver unha novela túa, creo que debemos retroceder ata hai case 20 anos, cando publicaches a canción do verán en Irindo. Se non estou equivocado, non? Sí, sí. A canción do verán. Esta terceira é a miña terceira novela en galego. Anteriormente está a canción do verán, edición Sirindo, e logo tiveron edición de Peto en La Voz de Galicia, unha edición moi curiosa, non? Porque tiveron a difusión, un espallamento pouco habitual neste tipo de literatura e no noso idioma, non? Realmente fiquei moi contento por iso. Pero hai outro libro que se chama Agora xa foi, que tiveron unha primeira edición en Laio Vento e logo tivo unha segunda saída en edicións en Bora. Ou seja, que non estou descontento do percorrido das miñas novelas, a ver que tal se comporta o tempo e o que será quen fale definitivamente según sentencia del tiempo, como decía o libro de poemas aquel de Jaime Gil de Viedma, non? Pero os leitores, sobre todo, claro, que diso se trata, de que porque un libro que fique exclusivamente para quen o escribiu e para os 3 ou 4 amigos, pois non facemos moito, non? Diso se trata, non? A dedicatoria de Través do Trebón vai para o teu irmán, que textualmente hai anos que me viña pedindo esta historia. A ver, contanos, que che pediu exactamente o teu irmán Eduardo? Efectivamente, meu irmán Eduardo hai anos, bueno, este libro foi un libro por encargo, non? Eu realmente non tiña pensado escribilo, levaba en mente. Por certo, eu quero aclarar ao respecto, non? Cando non tardei moito tempo en escribilo, tardei 3, 4 meses en escribilo, non? O que pasa é que eu sempre cito a anécdota que era de Turner, cando tardou 20 minutos en pintar un cadro, polo que levou unha millonada, e dixo Roskin, o crítico Roskin, que tiña mala hostia, dixo Roskin, coño, este señor cobrou unha millonada por un cadro que lle levou 20 minutos, querelouse Turner contra Roskin, e gañou, argumentando que, certo, tardei 20 minutos, pero leva 20 anos pensando, non? Entón esta historia que transcorre en Astaleiro, non nos enganemos, a xente di que Ferrol, efectivamente, Ferrol sospeito, de feito os nomes das rúas, os hotéis, os comercios son Ferrol, e en Ferrol pasaron moitas cousas tremendas nos días que aquí se narran en xullo, agosto do 36, en xullo, agosto do 36. Entón, meu irmán Eduardo levábanos dicíndome, tes que contar o que pasou eses días a través de personaxes moi próximos a nós, efectivamente, eu non vou dicir máis, cada quen que busque e atope, se quere, probablemente este personaxe, este cativo, este mozo, adolescente, Vitolo, o protagonista, un dos protagonistas, probablemente ten moito que ver con meu irmán Eduardo comigo, e quen queira saber máis que vai a Salamanca, non, querido amigo? Temporalmente localiza Través do Trebón nos días previos ao alzamento fascista, nunha cidade chamada Astaleiro que ben poderíamos considerar un trasunto de Ferrol. E vemos eses días dende Vitolo, o fillo da dona dunha pensión, e do matrimonio de Lucila e o teniente de navío Marcelo Glaría. Gustoume ese contraste de visións entre o inicio da guerra dende alguén a pé de rúa, como no caso de Vitolo, este rapaz, e dende alguén de dentro do propio corpo militar. Claro, efectivamente, hai pouco, Marcelo Glaría e Lucila probablemente son trasuntos tamén de dous personaxes certos. É ben certo que bueno, o cruceiro, aquí, quen queira a pensar que o cruceiro é o Cervera, probablemente terá moita razón, e o acorazado España, non? E Marcelo Glaría ben pode ser o teniente de navío Luís Sánchez Pinzón, morto por defender a legalidade republicana, e nese caso Lucila sería a súa esposa, non? Pero eu quixen realmente buscar ese paralelo entre o rapaz Vitolo, que está presente en todo o que está acontecendo eses días. Este é un recurso moi galdosiano. Eu recoñézome moi seguidor do mestre don Benito Pérez Galdós, quen utiliza a historia como medio,
nunca como fin. Hai xente que colle a historia e nos conta unha movida, eu para iso prefiro vir aos documentos, non? O que pasa é que don Benito Pérez Galdós, é o que quixen facer modestamente aquí tamén, utilizo a historia, pero baseándome nela para contar a miña historia. Entón, que acontece? Acontece que neses días Vitolo vai dun lado para outro, como fai Gabriel Araceli nos episodios nacionales. Don Benito chega moito máis lonxe, en Trafalgar Araceli chega a embarcar no Santa María, no buque capitán, na nao capitana da flota hispano-francesa, non? Que se vai bater contra os ingleses. Vitolo está presente en todos os momentos, mesmo vai a ver a película que dá, porque o título está tomado dunha película, A través do Trebón, era a película que estaban botando no cinema o día 19 de xullo, domingo, que cando a pelota está no aleiro, a espada está no aire, a piques de que o día 20, luns, estamos falando de xullo do 36, comece todo, non? Comece todo coa folga xeral que está prevista, etc. E durante 3 días Astaleiro vai ser centro e cerne do combate pola legalidade republicana, ben pola insubordinación dos sublevados que, como ben sabemos, serán quen se impoñen finalmente, non? Entón, Vitolo, temos por un lado a este rapaz que está ollando todo, que está presenciando todo, que mesmo vai ver esta peli, unha peli que un remake doutra e que estaba protagonizada por un Henry Fonda moi novo, pero que no exterior do cinema van a acontecer cousas precisamente ao redor desa sesión cuns artilleiros que están presentes en Astaleiro para facer un curso de precisión en Ferrol ou no Astaleiro. Pois, xustamente, sí, temos esta parella que son Marcelo Glaría e Lucila, aloxados no hotel suizo porque o cruceiro está en dique seco e, si por un lado vemos o que acontece nas rúas de Astaleiro e nos diferentes puntos de combate, digamos, que xa se están dando en Astaleiro, por outro lado vemos ao tenente que deixa o hotel suizo para acudir ao seu posto a bordo do cruceiro. Pero estamos vendo tamén a súa muller, Lucila, que, por certo, hai un terceiro plano aínda, que é a leitura que está facendo ela dunha novela maravillosa, Madame Bovary, do inmenso Gustave Flaubert. Daquela xa temos 3 planos, a min me interesa tamén subliñar isto, non porque sexa unha historia de adulterio, non hai adulterio ningún, pero sí que hai, digamos, o idealismo que realmente ten Emma Bovary, que está enfrentada a unha sociedade brutal, e Marcelo Glaría, neste caso, e Emma, están enfrontados tamén a unha sociedade rutinaria, gris, que a que eu intento reflectir na primeira parte da novela, que é lenta, que é demorada, adrede, mentras que na segunda parte, xa cando todo se precipita, unha vez xa que os rebeldes impóñense en Astaleiro, xa ven a segunda parte que é moito máis rápida, xa cando Vitolo, a máis cambio aí o estilo, porque o estilo en terceira persoa, aí mudo xa o estilo ao ti autorreflexivo, porque esta novela, eu espero que se decaten os leitores, ten certas pretensións literarias que lle vamos facer. Eu creo na literatura, creo na historia, pero eu quixen facer literatura aquí a partir da historia. Seguramente que cando estoupou a Guerra Civil, o orzamento tivo en cada cidade ou vila as súas propias características. No caso de Astaleiro ou noutras cidades como Ferrol, cadrou que era xa de per se unha cidade militarizada. Como se viviu nestas cidades iso? Ferrol non é solamente que sexa unha cidade militarizada, Ferrol é unha cidade que foi feita para a guerra. Realmente Ferrol é unha cidade que pasa de ser unha vila pescadora de 5.000, se chegaba aos 5.000 habitantes, cando os Borbóns, Fernando VI, sobre todo os seus ministros, maravillosos aqueles ministros, os Ensenada, os Patiño, os Saranda, os Campomanes, toda aquela xente, nada que ver cos políticos de hoxe, concretan, decátanse das posibilidades inmensas que ofrece Ferrol como Astaleiro e tamén como punto estratégico. Obviamente, cando o concepto de guerra era moi diferente, pois no ano 36
Ferrol, Astaleiro, conservaba estas características, pero ao tempo que hai unhas forzas reaccionarias que están absolutamente a favor dos sublevados, desa sublevación que xa está comezando en África, vía as Illas Canarias, de onde ven, curiosamente, un ferrolán Franco, na novela Pacorro, obviamente, pois non é casualidade que Franco fose de Ferrol, nin que Camilo Alonso Vega fose de Ferrol, nin que Nieto Antúnez, digamos, o corpo de garda os gardas de corps de Franco fosen justamente ferroláns tamén, pois todo eso conflúe, máis, por un lado, estáse dando esa circunstancia, pero por outro lado estáse dando a circunstancia de que os subalternos, os cabos e os mariñeiros profesionais que daquela había, son as forzas que se opoñen xustamente a iso. Todo iso que está vendo Vitolo. Certo que entre os oficiais maiormente apoiaban a causa sublevada, mas hainos tamén o comandante do cruceiro Salgueiro, na novela, realmente o personaxe don Juan Sandalio Sánchez Ferragut, foi fusilado tamén igualmente, capitán de navío, como tenente de navío don Luís Sánchez Pinzón, Marcelo Glaría, aos efectos eran o Azarola Gresillón, o contraalmirante que mandaba o arsenal, foi fusilado tamén. Hubo tamén xente, obviamente, leal á República, legalidade republicana. Pero quero decir con isto que a maioría da balanza, digamos, de quen mandaban, estaban dese outro lado. Porque, insisto, porque Ferrol, unha cidade certamente militarizada ou feita para a guerra, curiosamente, coa Armada acontece unha cousa. A Armada no século XVIII, cando comeza Ferrol a ser o que foi e que aínda é, digamos, eran as forzas ilustradas. A ilustración veu cos barcos, obviamente, non había outra maneira de locomoción daquela, tiña que vir a través, había outras posibilidades que eran as carruaxes e tal, pero non había o ferrocarril aínda, daquela viña a través dos barcos e daquela a masonería, ademais, chega vía a Mariña. O que pasa é que logo a situación foi mudando, sería moi complexo. Eu non pretendo aquí facer socioloxía nin historia, simplemente servirme da historia para contar a miña novela. Esta sería outra historia, pero de alguma maneira queda aquí reflexada tamén nos conflictos que ten a muller de Marcelo, é dicir, Lucila, coas mulleres dos outros mariños, non? Isto tamén é un aspecto que penso que non é nada rexeitable á hora de entender a miña novela. O baldeiro que lle fan, de algún xeito, síntese soa, por iso vai ao cine, e por iso, en fin, tampouco quero anticipar, non quero desengadellar como vai a historia, porque na segunda parte ven o desenlace, non porque isto sexe un thriller, a historia é coñecida, xa sabemos quen gañou, o remate, isto está claro, non vayamos facer como aquela famosa anécdota de Oscar Wilde, que o expulsaron cando estaba facendo un exame de grego, que trataba da pasión de Cristo, e pillaron copiando, expulsaron do exame, e dixos que igual, home, agora que chegaba o máis interesante, non? Aquí o máis interesante, o terrible, xa se sabe, non? O que pasa é que eu quixen reconducilo, quixen recontalo, non en excesiva extensión. Esta novela ten 150 páxinas. Esta novela, repito, e volvo ao punto de partida, concédaseme o punto anafórico, porque realmente esta novela foi por encargo e botei man dunha petición que me fixera meu irmán Eduardo hai anos, que me viña facendo: Vicente, por que non contas o que pasou eses días a través de xente tan próxima a nós, porque aquí hai xente moi próxima a min. E quero dicir outra cousa, o bonito da literatura aparte logo son os encontros, ás veces tamén os desencontros que se fan, pero tamén os encontros, non? Porque resulta que co tempo cadrei, e veño de falar nestes días da pandemia, cun fillo de Lucila, porque Lucila deixou Ferrol o día que fusilan a Marcelo Glaría. Lucila abandona Ferrol chorando, deixa o hotel Ideal rumbo, vai para a estación, e despois dun periplo que merecerá outro libro, moi probablemente, consigue chegar a territorio republicano, a Cartagena, de onde ela viña, de onde procedía Cantona na miña novela, e marcha para o exilio a México,
cos seus irmáns. Curiosamente, no mesmo barco que parte de Le Havre para Nova York, ela vai logo a Veracruz, no que viaxa tamén un exiliado tan ilustre, neste caso por outras razóns como era Vladimir Nabokov, o autor de Lolita. Todo iso está no rol dos pasaxeiros do buque aquel francés que parteu de Le Havre. Relacionado coa pregunta anterior sobre todo iso da cidade militarizada, que seguramente xuntáronse os dous bandos, hai unha pasase en Traves do Trebón onde como se fose un duelo do oeste enfrontanse un condestable e un capitán de corbeta. Absolutamente certo, está nos libros de historia. A ver, mesmo hai unha película bastante mala que se chama Cruzada en el Mar, coido que se chama así con José Rubio, con Pepe Rubio, se non estou nun erro, película frouxa na que se reproduce ese, digamos, chamémoslle duelo, non foi exactamente un duelo, pero sí que foi un combate decisivo, no que se enfrentaron o condestable e o capitán de corbeta, pero viñan ademais pouco tempo atrás os dous participaran nun concurso en San Fernando onde a medalla de ouro, o primeiro posto fora para o condestable e o segundo posto fora para o capitán de corbeta. Aquí foi xusto ao revés. Entonces, eso foi decisivo para que os sublevados gañaran o arsenal, porque si a compañía de desembarco do acoraizado, uns 300 homes dirixidos polo condestable, chegan ás rúas de Ferrol, pois probablemente outro galo tería cantado. Ou sexa, que ese combate foi decisivo, está nos libros de historia, efectivamente, está nos libros de historia, e eu coñecín non o condestable, pero tangencialmente coñecín ao capitán de corbeta e tiven moita amizade con algún dos seus netos, correcto, sí. Se por unha banda contase en Traves do Trebón eses días previos á guerra, unha das cousas que máis me sorprendeu da novela e que creo que está moi ben relatado é a sensación de como cambia todo e como cambia todo en moi pouco tempo, porque creo que todo o que acontece no libro pasa nunha soa semana. De feito, hai un momento en que Vitolo di todo isto comenzou cando fun ver a película de Través do Trebón ao cinema. Realmente todo o que pasa, todo o que cambia en tan pouco tempo é unha das cousas que máis me sorprendeu desta novela. A novela comeza o día 17 de xullo, precisamente que, como sabemos, é o día que comeza o seño. O alzamento tiña que comenzar o día 18, pero en Melilla, a tarde do 17, que foi venres, pois hubo algúns que se adiantaron. Isto adianta que Franco, que xa viña no avión Dragón Repide, ás 5 da mañá da madrugada, que vai do venres ao sábado, xa lance o famoso manifesto que aquí se reproduce en parte, non? Entón, esta novela transcorre, digamos, a primeira mitade entre o día 17 e o día 23, coido, que xendo cando Ferrol queda pacificado, entre aspas. Galicia queda pacificada, tamén entre aspas, ao redor do día 25. Entonces, esta primeira mitade. Como vemos, e cando Vitolo ingresa en artillería, pero logo vai estar un tempo en artillería ata que o 25, redor do 25 de agosto ingresa xa na Armada. Esta, digamos, pero a segunda parte, que está contada a un ritmo vertixinoso, deliberadamente, sen puntuación, digamos, o recurso do, non exactamente monólogo interior, porque eu utilizo o estilo ti autorreflexivo, que eu tomo prestado de outro dos meus mestres, que é Juan Goitisolo, que utiliza isto moito en señas de identidade, en Juan Sin Tierra, un novelista moi interesante, Juan Goitisolo, porque evoluiu desde aquel realismo máis pedestre das súas primeiras novelas, Duro en el Paraíso, El Circo, etc., ata esta segunda fase que comeza con señas de identidade. Bueno, pois eu aprendín ese recurso e utilizo aquí. E doulle moitísima máis marcha porque xa todo se precipita. E Vitolo, como digo, pasa xa da artillería, pasa á Armada. Pero, digamos, a xestación, todo ese proceso, ben contado na primeira parte, en donde eu intentei, a ver se o conseguín, reproducir esa morosidade da vida cotiá nunha cidade de provincias onde nunca acontece nada,
mais de pronto aconteceron moitísimas cousas e todo, desde logo, o que veu despois. Pero, repito, ao ser unha cidade cunhas características moi peculiares, mesmo o gran xefe da sublevación, non é casualidade, era xustamente dali. É un libro ferrolán non só pola paisaxe, pola cidade, por todas esas rúas e todos eses espazos que aparecen na novela, sino tamén polo emprego da xerga ferrolán. Por exemplo, eu non escoitara nunca que era un cucullo, por exemplo. Moi bonita a palabra, desgraciadamente que se está perdendo. Vou explicar o que era, porque é un personaxe que me fascina. Por certo, con Militón, que foi de Franco na escola de Don Marcos, e con Militón Cofrade, que fora do meu avó Vicente nesa escola, non? Entonces, Cucullu, Don Juanito Cucullu, é un personaxe ferrolán curiosísimo que estaba relacionado coa empresa do teatro Jofre. De feito, este señor chamase Cucullu e Jofre. Bueno, pois era un rapaz tan mimado, tan extraordinariamente mimado, que pasou o seu apelido transformado en Cucullo, que é máis fácil dicir Cucullo que decir Cucullu, pasou ao idiolecto ferrolán, que é un idiolecto curiosísimo. Está estudiado por varias persoas, por Mario Couceiro, despois por Guillermo Fernández, etc. Ten varios estudiosos, non? Ou varios eruditos no idiolecto ferrolán. Bueno, pois este Cucullo pasa a ser un rapaz tan mimado, era tan mimado, tiña posibles, mesmo había un palacio, tiña un palacete que ainda se conservou, son edificios de apartamentos ali entre a Rúa de San Diego e a Rúa Real, moi pertiño de Capitanía General. Ese palacio era propiedade de Juanito Cucullo, non? Entonces, utilizábase na miña época non somente o adxetivo cucullo, sino o verbo encucullar. Ven aquí que ten cucullo, non? Que é moito máis bonito que mimar. Nada máis coñezo, non digamos xa o idioma inglés, que en inglés mimar dice spoil, é dicir, escarallar, esmendrellar, estropear, pero en italiano é moi bonito, porque en italiano dice coccolare, en italiano mima dice cocollami. Entón, en ferrolán decíase, eu sospeito que os rapaces de hoxe xa non controlan, decíase encucúllame. E se eras moi mimado, pedías con insistencia unha cousa, non me seus te cucullo, non me sexas cucullo, non? Certo, e aparece aí naturalmente